Un familiar dos Piturro está entre os detidos na última operación antidroga na provincia de Pontevedra. Hai outros 5 arrestados máis, un deles en Francia. Está previsto que mañá pasen a disposición xudicial. Todo apunta a un golpe importante. A lei do silencio imponse a nivel oficial porque a operación segue aberte baixo segredo de sumario e entre a veciñanza porque viron pero non miraron. Pero todo apunta a un golpe importante. Hai 6 detidos, un deles en Francia e 14 rexistros en vivendas de Cambado, Redondela, Pontevedra, Cangas e en Vilanova de Arousa. Quizáis o que espertou máis expectación. 3 furgóns de policía e que fixeron un cacheo aí nun garaje, pero eu non vin nada, nin si levaban a alguén ou... Si houbo detencións, en concreto en Vilanova 2 en distintos edificios e en distintas partes da vila. 2 homes os que coñecen polo nome e polo alcume, tamén porque directamente ou a través de familiares teñen negocios na vila, e polos antecedentes. Os 2 teñen un pasado ligado ao narcotráfico polo que cumpriron condena, aínda que non parecía que andaran o mesmo, segundo se di hoxe. Un dos arrestados é familiar dos Piturro, do clan que supostamente quedara desartellado nunha operación de hai 2 anos, pero que á vista dos feitos podería seguir coleando. Somos todos conocidos do mesmo pueblo. Estamos falando de que fai moitos anos había persoas moi que se dedicaban a eso en grandes cantidades e agora, pois non sei xa o nivel que teñen. A falta de información oficial todo apunta a un golpe nos graos intermedios das organizacións, pero a operación segue aberta e non se descartan novidades. 5 dos detidos van pasar mañá a disposición xudicial en Cambados. O sexto, arrestado en Francia, renderá contas diante das autoridades do país.